A Feira de Produtos Ecolóxicos Agro a Verde chega a Lugo logo do seu paso por Monforte e Viveiro. Desde este martes e ata o xoves 6 de setembro terá abertas as súas portas con propostas como marmelos, viño, mel ou diversos produtos da horta. Nesta primeira xornada, a feira recibiu a visita da deputada de Benestar Social e da alcaldesa, que estiveron acompañadas no seu percorrido polo presidente de CRAEGA, o Consello Regulador que organiza o encontro co apoio da institución provincial e do Concello. Todos os interesados en coñecer demandan dos propios productores os valores da agricultura ecolóxica e mercar e mesmo degustar os seus produtos poden achegarse á Praza Maior de 11 da mañá a 10 da noite.